AVE e Barbantea estreitan lazos para sensibilizar o tecido empresarial sobre o trastorno do espectro autista. A patronal boirense firma este convenio co fin de mellorar a experiencia de compra e o servizo ás persoas con TEA. Preto de 27.000 persoas en Galicia conviven día a día co trastorno do espectro autista, unha condición que non só afecta a quen a posúe, senón que condiciona o xeito de relacionarse co resto da poboación. Por iso, dende a Asociación Boirense de Empresarios pretenden mellorar as experiencias comerciais destas persoas. Veñen de firmar un convenio con Barbantea, co que os membros da asociación poderán participar en charlas e obradoiros de formación arredor do trastorno do espectro autista. Unha colaboración para intentar fomentar a inclusión social e laboral das persoas con TEA, así como de intentar sensibilizar tamén as nosas empresas deste tipo de problemas. Patricia, que é a presidenta da Asociación Barbantea, vamos a lanzar accións conxuntas que promovan as boas prácticas para que a xente entenda que hai que facer unha inclusión. As liñas de acción que temos son sensibilizar ao empresariado, facilitar a formación e o asesoramento, promover a inserción laboral e organizar talleres e charlas para comunicarlle ás nosas empresas de como actuar ante este tipo de casos. A primeira acción conxunta será un almorzo formativo para empresas no que membros de Barbantea se dirixirán ás compañías da comarca ofrecendo ferramentas prácticas para que os negocios poidan adaptarse e ser máis accesibles. Non será a única medida entre ambos entes. Promover a inserción laboral, organizar máis obradoiros e charlas, crear unha rede de empresas responsables e comprometidas ou levar a cabo campañas de concienciación son algúns dos puntos nos que AVE e Barbantea traballarán da man. Implicar as empresas na concienciación social é o principal obxectivo da entidade. A ferramenta para que o sector empresarial da nosa o Concello coñeza o que é o mundo do autismo, como poder actuar e como poder interaccionar cas persoas autistas, tanto a nivel servicios, comercio, como nunha futura relación laboral. Entonces, nese aspecto, pois eso, agradecendo sempre á asociación, pois eso, que nos poñan todos os medios ao noso alcance para poder facer realidade este convenio de colaboración, tanto informativo como formativo, do sector empresarial, para que unhas accións tan comuns como son as de facer unhas simples compras ou empezar unha relación laboral sexan o máis fructíferas e o máis cómodas posibles para este colectivo de persoas que non sempre o ten nada fácil.